Mira, vasnos poñer un ananás. Améndoas. E a cabina xa mañá. A mañá. Abelás. Tamén. Tamén. Pois logo ponme unhas ameixas. Unhas ameixiñas así, cuarto kilo chega. Mira, ponme tamén 4 mazás, pero daqui do país. Moi ben. Un pouquiño de noces, unhas pouca cousa. De legumes vasme poñer unhas poucas lentellas, unha pouca fava e un pouco garabanzo. Abo, quero cereixa. A ver, ponos aí unhas pouquiñas cereixas logo. Xa no mercado. Todo o que traíamos na lista